amigos, bos días a todos. A celebración do primeiro encontro arqueolóxico do Barbanza supón un gran reto para este centro e para o Concello de Boiro. Houbo que escudriñar as modestas instalacións, facer numerosísimas xestións e mobilizar un equipo de científicos e profesionais moi numeroso que fan posible que hoxe esteamos todos aquí reunidos. A comarca que hoxe nos acolle, o Barbanza, forma parte dunha gran área arqueolóxica de importantísimo valor patrimonial, como pon de manifesto o gran número de xacementos arqueolóxicos coñecidos e os traballos realizados. Esta abundancia e espectacularidade fixo que dende moi cedo as persoas que buscaron respostas sobre o noso pasado se centrasen neste territorio. Son numerosas as obras que fan alusión a esta comarca, como por exemplo o ilustre Martín Sarmiento, o xesuíta Celestino García Romero, sen esquecernos do importantísimo papel de don Fermín Bouza Brei e don Florentino López Cuevillas. Estas primeiras xornadas van dar pé a coñecer polo miúdo algúns dos aspectos máis destacables e ignotos do noso pasado. Temos o privilexio de contar coa presencia de algúns dos investigadores que teñen fincado a súa labor no Barbanza e que hoxe van a dar a coñecer algunhas das súas investigacións, nalgúns casos, con estudios inéditos. As distintas comunicacións permitirán coñecer algúns dos estudios máis importantes levados a cabo no último cuarto do século XX e principios do século XXI. Farase unha viaxe no tempo dende finais do quinto milenio ata finais da Idade Media. Presentaránse distintos enfoques e tendencias, todas elas enriquecedoras dentro do panorama histórico e arqueolóxico galego. Non quería rematar sin facer unha pequena reflexión sobre o centro arqueolóxico. Dende os seus inicios alá a finais do ano 2002, pouco a pouco vai medrando, ben sexa con novos contidos ou acollendo novas funcionalidades, enfrontándose a novos obxectivos a diario, converténdose nun centro con destacada relevancia no programa arqueolóxico e cultural, tanto a nivel comarcal como supracomarcal, consolidándose o seu papel de difusión e divulgación do noso patrimonio. Benvidos a todos, espero que disfrutedes todos destas magníficas xornadas e paso a palabra ao director xeral Felipe Arias. Moitas gracias. Ben, bons días. Vou ser moi breve porque o que interesa aquí é que falen os que teñen que falar. De todas formas, a mí me gustaría recordar cando se fixera a presentación aquí do libro que coordinara Xurxo Allán sobre as últimas excavacións do Neixón, facíamos fincapé na singularidade histórica, arqueolóxica histórica por un lado e patrimonial por outra, que ten o Neixón, que teñen os castros do Neixón. O complemento perfecto, a exixencia perfecta desta singularidade, pois é efectivamente a trascendencia social, educativa, turística, cultural, como lle queiramos chamar, dicir, esa devolución á sociedade dos esforzos que se fan no xacemento, esforzos técnicos, económicos e de todo tipo, non? E persoais, evidentemente. E un bon reflexo desa trascendencia son estas xornadas, estes 2 días dedicados a falar da arqueoloxía na Barbanza. Ademais, os organizadores tiveron o acerto de convocar a todas as persoas que teñen algo que decir neste tema, porque iso é ben para todos, empezando para os que falan, que teñen ocasión de expoñer os seus coñecementos, as súas dúbidas e abrir os debates que seña oportuno, que seguro que os hai, e por outro lado, evidentemente, para todos os ouvintes e todos os asistentes, porque creo que todos poderemos sacar un rendemento efectivamente cultural e educativo tamén do que aquí se diga, non? Tamén daquela, con isto remato, porque para min é singular tamén a historia do Neixón, tamén teño que recordar que daquela decía que as primeiras armas arqueolóxicas de moitos que ainda andamos por aquí, fixémolos precisamente no Neixón. E isto, eu teño que recordalo porque nunha comisura do meu cerebro queda sempre aí metido o conxunto dos castros do Neixón. Felicidades, aos organizadores, que isto seña de proveito para todos, evidentemente. Moitas gracias.
días. Gracias, señor director xeral de Patrimonio. Gracias a todos que fai anos empezastes escudriñando as raíces de Boiro en Neixón, porque tanto Felipe como o señor Acuña como o señor Carlos Lourido alá polos anos 70 andaban aquí durante o verán cheos de terra, con peneiras, e non andaban solo tratando de encontrar información que lle fora valiosa para eles, sino tamén encontrar unha información que fora valiosa para os que vivimos en Boiro e valiosa tamén para os que somos galegos e temos un patrimonio histórico. En Boiro celebramos este ano tamén o centenario de don Ramón Martínez López, fundador ou un dos fundadores con Bouza Brei do Seminario de Estudios Galegos, do Museo do Pobo Galego, unha persona que, a pesar de ser lingüista, estuvo casi sempre, digo casi sempre porque pasou a maior parte da súa vida no exilio, pero estando tan lonxe, viveu a súa cultura como se estuvera en Neixón, como se estuvera en Cespón, e quixo tamén, dende o seu saber, demostrar que a nosa cultura, que o noso pasado, ten signos de universalidade. El foi un dos defensores con Castelao, dicindo que Galicia é célula de universalidade. E cando se fala de célula, non é solamente unha proyección hacia o futuro, sino que a célula ten un código no que o futuro ven condicionado polo pasado, e é precisamente o pasado aquelo que nos dá a grandeza e nos dá tamén a posibilidade do futuro. Agradezco a todos non só por vir e que este acto teña sentido, porque ten sentido porque hai moita xente preocupada, sino agradecer a todos por escudriñar o noso pasado, que é tamén a nosa posibilidade de futuro. Graciña e que vos aproveite destes días.